Galletas, patés, pasta e unha gran variedade de produtos ecolóxicos que se poderán comprar e tamén degustar durante a fin de semana na Praza Maior de Lugo. Por segundo ano consecutivo, celébrase a Feira de Produtos Ecolóxicos Ágora Verde. Un éxito nos todos os operadores do CREGA, é unha das feiras principais de todo Galicia que queren facer, a que se apuntan de máis gana. O Concello de Lugo conta con 21 operadores inscritos no CREGA, 7 industrias, 4 ganderías e 10 agricultores. Cifra que non é baladí e, polo tanto, pois é suficiente como para que o Concello de Lugo esteña apostando por este tipo de iniciativas. Estarán presentes un total de 17 postos de productores, todos eles da provincia de Lugo, unha das punteiras na produción ecolóxica. Lugo ten unha serie de ventaxas importantes para producir en ecolóxico. Unha delas é a auga, a segunda é o clima. Unha cita especial que trata de chegar aos consumidores as vantaxes deste tipo de produtos. Só me resta animar a todos os lucenses a que pasen pola Plaza Maior, a que disfruten destes 17 postos, que ademais, como ano pasado, pues terán tamén esa peculiaridade na súa configuración dese pobo galego, e desexar pues, que teña moito éxito. A Feira de Produtos Ecolóxicos Ágora Verde estará o próximo mes na localidade de Monforte de Lemos. Unha deliciosa oportunidade para poñer a proba o noso padal.